O agardado proxecto de renaturalización e destape do río dos Gafos comezará a executarse o vindeiro luns 18 de maio. Os traballos arrancarán na zona de Alcalde Evia, a máis próxima á escola infantil. Se empezará con os replanteos topográficos, señalizacións e valados, organización de accesos e acopios, e inicio das redes de saneamento, limpeza e desmontaxes e protección da contorna. Hai acordo coa escola infantil para respetar as súas clases, as famosas siestas dos nenos ou descansos dos nenos. Segundo o plan de obra, dende Alcalde Evia irase avanzando cara a Xeneral Rubín. Está previsto que sexa a partires de xullo, xa fora do período lectivo, cando se comece coa demolición do paseo de formigón e dos elementos que soterran o río. De xullo a outubro é cando se vai a facer a renaturalización do cauce, a demolición da lousa e dos elementos existentes, excavación do novo trazado do río e execución de muros, drenaxes e proteccións hidráulicas. Entre xullo e outubro, que eu creo que ten sentido na medida en que o verán, hai menos posibilidade de que chova, de que haxa riadas e cousas dese estilo, e, polo tanto, se faría nesa época. A seguinte fase dos traballos desenvolverase entre outubro e xaneiro de 2027. Consistirá na execución das redes de abastecemento, as canalizacións eléctricas e de telecomunicacións ou a instalación do novo alumeado público. Tamén se iniciará a urbanización do parque. E teño unha alegría inmensa porque, por fin, empezamos a obra de renaturalización do río dos Gafos. Unha obra que é pioneira a nivel de todo o Estado e que vai a devolver a vida ao río dos Gafos en Campolongo e tamén mellorar a calidade de vida de todos os veciños de Pontevedra, pero especialmente os de Campolongo. Xa entre xaneiro e marzo habilitaránse os pavimentos finais, as pasarelas peonís e barandas e as áreas infantís. De cumprirse o previsto, as obras rematarán a mediados de maio de 2027 coas intervencións de xardinería, a instalación do mobiliario urbano e a limpeza.